Buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de La Bitácora, el programa de tertulia y debate de Popular Televisión Galicia. Hoy hablaremos del Consejo Estatal de Medios Audiovisuales, un proyecto que empieza ya viciado, tiene muchos oponentes, también del conflicto entre los docentes gallegos y la Consellería de Educación. Lo haremos también sobre otros temas que irán surgiendo en la mesa, siempre de actualidad y de interés para todos ustedes. Antes, como siempre, abrimos página con la entrevista. Hoy tenemos con nosotros a un escritor, profesor de la Escuela de Comunicación de la Facultad de Pontevedra y experto en medios audiovisuales. Acaba de publicar en la editorial Galaxia un libro que tengo aquí, Lume de Cobiza. Es Miguel Anxo Fernández, de Ourense, de O Carballiño. Buenas tardes, don Miguel Anxo. Hola, ¿qué tal? Y bienvenido a la Bitácora. Esta es una novela muy interesante de intriga, que es, parece, un tema que gusta mucho hoy en día, ¿no? De misterio y demás, que además Fran Soutelo, que ahora nos contará qué es para quien acabe de aterrizar, ¿no? Es un personaje que precisamente ahora investiga un caso en Galicia, pero además es novela, pero basada en hechos reales, ¿no? Sí. ¿Quién es Fran Couselo y cómo llega Fran Couselo a Galicia? Bueno, Fran Soutelo é un detective, non? Un detective privado que é fillo de galegos, é norteamericano, naceu en Nueva York, traballa en Los Ángeles, é de nai de Muros e pai de Soutelo de Montes, e entón ven de visita a Galicia a visitar a familia da súa nai. E ven nun momento en que era o 2006, cando había moitísimo lume, recordarás aqueles incendios brutais, non? Entonces, nese contexto tan dramático, pois empeza un caso a partir da morte dun rapaz. Eso é un pouco que ocupa o centro da novela. Sí. Porque Fran Soutelo trabaja normalmente en Nueva York. Traballa en Los Ángeles e tamén aquí. Sí. Cuéntanos un poquito del perfil. Sí. Bueno, é un detective que estivo na policía de Nueva York, o que pasa é que tuvo que salir por un problema de asuntos internos, un problema aí serio e tal. Moi típico. E entón, pois, gana a vida ali, ten unha oficina de detective e tal, pero mantén moita relación con Galicia, porque como seus pais son galegos, mantén a retranca galega, ten unha secretaria, Pat Pérez, que é unha rapaza que é tamén neta dun fragueiro lugués, tamén emigrado naquel momento nos anos 20, e entón, pois, de alguna forma, el aprende o oficio de investigar, o oficio de detective, aprende ali, e cando ven de vacacións a Galicia, pois, el realmente ven de vacacións. O que pasa é que a familia lle pide o favor, porque hai unha familia amiga que perdeu o neno, mira, se lle poderas botar unha man, e entonces el empeza a investigar. E un pouco onde empeza a trama da novela, a partir dos lumes, e entón paséase prácticamente por toda Galicia, é dicir, pois Vigo, Compostela, o Carballiño, Soutelo de Montes, Muros, é dicir, moitísimos lugares que o lector identifica, claro. Sí, no, me está recordando a Hércules Poirot, que siempre le pillan los casos, también, bueno, pues si va de vacaciones a tal sitio o embarca en un barco en el Nilo, siempre aparece el asesinato, ¿no? Y luego descubre el asesino. ¿En qué se basó usted para crear a Fran Soutelo? Pois, basicamente, nos grandes clásicos da literatura negra norteamericana, Dashiell Hammett, Raymond Chandler e os que lle seguiron despois, pero tamén no cine negro, si se cine de detectives, Humphrey Bogart, cine da Warner dos anos 30, e logo todos os detectives que foron aparecendo no cine. Realmente hai moito cine aquí, non? Porque eu concibo o de escribir un pouco como comunicar. Eu quero que o lector non se aburra, que o lector siga a novela, o enganche, non? Entonces, por eso. Pois pues aquí desde la primera página, siga. Sí. Pois leva unha estrutura moi, moi, moi cinematográfica, non? Como road movie, como de estar movéndose continuamente, para que o lector se mova tamén e non se aburra. Entón é un pouco a dinámica de. ¿Tiene alguna peculiaridad, Fran Soutelo? Sí. ¿Es neurótico, por ejemplo? No, neurótico non, pero, por exemplo, lle gusta moito a comida, lle gusta moito, sí, gusta moito. O pasa que é mal cociñeiro, gustalle viaxar, gustan os amigos, compartir, un vaso de whisky vello lle gusta tamén, gusta o cine, gusta a literatura, incluso gusta a literatura policial, unha cousa curiosa, non? Sobre todo a literatura europea, a literatura europea de detectives, non? E, bueno, home, máis que nada un personaxe ten que ir crecendo, ten que ir medrando, e de alguna forma, pois vas. encaixando pouco a pouco pezas de maneira que empeza na novela dunha forma e se é moito mellor na outra. É dicir, a novela empeza cos lumes, pero remata ben, remata esperanzador. É dicir, en Galicia non todo o mundo queima lumes. Tamén nos preocupamos de conservar a natureza, de conservar os montes. Por eso falo da experiencia de Ridimoas, que é na zona do Ribeiro que recuperan montes, efectivamente recuperan montes e salvan, é dicir, procuran que non arda nada. Entonces a novela é ciclo e remata, empeza mal, moi pésima, e remata optimista. Sí, ¿y por qué le pareció interesante realmente dentro de esa tragedia tan grande? Porque sí, recuerdo que sin ánimo de hacer política fue el primer año del bipartito, que aquello fue terrible, se hablaba incluso de alguna trama por ahí rara. ¿Alude usted a esa trama o no? No, bueno, o que fago Hai trama en Sí, claro, claro, porque hai. Pero non culpando a nadie, ¿no? No, bueno, no, en este caso non, en este caso o que se utilizan son as fontes naquel momento, os xornais que falaban pois desde incendiarios hasta intereses mobiliarios, hasta incluso algún intereses políticos, é dicir, se falaban de moitas cousas, e o que fai Soutelo, como é un home que ven de Estados Unidos e aterra aquí, non entende nada ao principio e dice: "Pero como se pode queimar o país desta maneira?" E entón ele empeza a investigar e aparecen todas esas tramas, pero bueno, vai un fío conductor que non quero desgranar para non. Sí, tal, sí. Que las tramas no tendrán nada que ver con la realidad, supongo, no son creación del autor, lógicamente. Sí, efectivamente, ¿no? Está, incluso a novela ao final de todo xa especifica que calquera parecido coa realidade é casualidade, pero sí teño que reconocer que aparecen nomes reais aí, pero nomes reais porque primeiro porque me autorizaron ou porque non son en absoluto lesivos nin nada, sei. ¿Y Fran Soutelo habla gallego? Sí. Sí, fala galego por unha razón, porque o seu pai Sí, por eso. Claro. O seu pai era un exiliado do ano 35, 36, foise para do 37, concretamente foise para México, de México pasou a Estados Unidos e sempre foi un galeguista, un home que tiña moita relación co galeguismo histórico naquel momento e sempre lle enseñou o galego, sempre lle enseñou. E entonces o fala, digamos, non o fala ben, pero sí o entende perfectamente. Además, ¿no? Efectivamente, pero o entende perfectamente, sí. Bien, es la quinta. ¿Tienen conexión unas con otras o no? Son totalmente independientes? Efectivamente. No hay una liaison. No, son independentes. Son independentes por unha razón, porque, inda que esta vai ser a primeira de Galicia, a que espero que continúen algunha máis, non? Pero sí, son independentes porque son casos pechados, casos concretos. Eu levo unha estrutura de abres o caso e pechalo, non? E todo un final máis cerrado ou menos cerrado e máis ou menos feliz, non? Sí. Muy interesante. Ya le voy a preguntar, más allá de la novela y de recomendar, por supuesto, que desearle a usted suerte y recomendar a nuestros telespectadores que la compren y que la lean, le voy a preguntar, como siempre, ¿a qué problemas se enfrenta fundamentalmente el escritor hoy, no el de ayer, hoy, con esos miles de libros que salen cada año? Bueno, y que te lo sacan de la lista de novedades cuando has conseguido que te lo coloquen ahí, pues en una semana, porque van cayendo en una cesta allí. Efectivamente, é verdad, é verdad. O sistema editorial en este momento está moi tocado, non? Realmente, por moitas razóns. Primeiro, a crise económica afecta moito tamén, eso é verdad. E tamén é verdad que se edita moito, que non me parece que sea mal, senón que o editarse moito non se visibiliza. E o problema é que a veces hai obras interesantísimas, libros moi interesantes que tú non ves, e o non ver non existe, e logo desaparecen enseguida da lista de novedades e desaparece, non? Entonces eu creo que escribir, actualmente escribir necesita moitísimo cariño, moitísimo, desde logo nada de interese, non dicir, nadie pode ir pensando en que vai a arreglar a súa vida publicando un libro, sino ao contrario, a min personalmente me interesa comunicar co lector, contarlle unha historia, si é unha ficción, si é un ensayo, invitalo a reflexionar, si é unha novela de viaxes, invitalo a que poda viaxar, é dicir, eso é, pero o sistema hoxe está complicado, e sobre todo agora cos novas tecnoloxías que están aí dicindo que amenazan, e eu sigo preferindo papel, evidentemente. Es compatible, non? Claro, en cualquier es compatible, caso. Efectivamente, pero eu me resulta máis cómodo ler en papel. Bueno, reconozco tamén un problema da miña xeración, quizás a xente nova lea máis xa na pantalla, no ebook, no. Ese é un problema. Pero siempre el placer del libro como objeto, Por tocarlo, supuesto. Sin duda. Olerlo, sin que duda, huelen, sin duda. huelen de manera Eso sin especial. duda. Los nuevos de una manera y los viejos también Sin huelen duda, sin duda. Comparto muy totalmente. especial, ¿no? Volvemos. Sí. Quería preguntarle, ¿hay demasiado negro hoy en día? Demasiado. Negro. Demasiado despacho donde se escribe para y aquel firma. Sí. De estos Bueno, libros sí, entendo, como entendo. churros. Sí. Home, eu penso que sí, home, hai uns intereses editoriais que efectivamente, pois, eso, sacan libros un pouco, pois eso, como churros, é quizáis a palabra máis axeitada. Pero eu teño máis respeto por o creador, por aquel que se enfrenta a un libro e que pode tardar 3 anos, 4 anos, e logo vai a editorial e ten a sorte de que a editorial lle di "adiante", e eu creo que esa satisfacción non te quita nadie, non? Porque eso, o escritor burocrático, o escritor, como dicías, negro, de encargo, a min non, eu personalmente non. Que luego son los que cobran más en punto los derechos de autor. Sí. Y, bien, ya para ir terminando, sí. Fran Soutelo se quedó en Galicia. Está en Galicia viviendo ahora, ¿no? Ahora, buena pregunta. No, ahora mismo está, sí, está efectivamente, está traballando nun novo caso, que esperemos con pouco de sorte que vexa a luz en 2 anos. Pero bueno, el queda aquí, viaxa tamén a Los Ángeles porque ali ten a súa oficina, pero bueno, viaxa con frecuencia a ver a súa familia e vai investigando un caso aquí que lle aparece, sí. Pero vaya, que le gustó a terra, ¿no? Sí, por suposto, que tira moito. Y además hay mucho que investigar, ¿no? ¿Y no nos dice por dónde está investigando ahora? Podo decir, sí. Podo. A ver, ¿de qué tema? ¿Por dónde anda? No, sabes, é unha cousa curiosa, porque el non teña relación coa familia de Muros, perdón, de Soutelo, e de repente no seu despacho en Los Ángeles recibe unha carta de un primo de Soutelo, donde lle di que lle corresponde a lexítima, a herdanza lexítima, que son un terreo en Soutelo e unha casa no Carballiño. Pero cando vai ao Carballiño a ver a casa, resulta que na casa levantaron un pirulo. E iso non pode ser. E entonces hai aí alguén que se apropiou de esa casa e ele empeza aí a investigar. Eso vai ser un pouco o arranque desta próxima novela que espero que en 2 anos estea na rúa. Le voy a hacer una pregunta que yo sé que cuando se hace es un poco absurda. ¿Cuánto tiempo le lleva a escribir una novela? Bueno, vamos a ver, o que eu personalmente, por exemplo, escribindo, eu xa desde aí uns 15 anos, pero esta novela, por exemplo, 5 anos. 5 anos, perfectamente 5 anos, sí. ¿Es de los que va escribiendo y dejando el capítulo rematado o es de los que de momento escribo y luego arreglo? Combinado, sí, ambas casi, cosas. Sí, pero casi máis, é verdad, escribo cando teño ganas. Non son un escritor disciplinado, non me ergo ás 7 da mañá e escribo ata as 2, como, durmo a sexta e logo hasta as 9, non. A mí me é imposible. Pode pasar 2 meses, 3 meses sin poder escribir nada. E de repente unha tarde, pois non sei, escribo cinco páxinas, seis páxinas. O sea que si llegan las musas no le encuentran trabajando. Pois ese. Bueno, muy bien, pues le deseamos muchísimos éxitos con esta nueva novela, Fran Soutelo, Un caso en Galicia, que el título es Lume de Cobiza. Lume de Cobiza, editorial Galaxia, lo tenemos ya distribuido en todas las librerías, ¿verdad? Y bueno, pues a ver si los gallegos nos aficionamos a Fran Soutelo, este hombre de origen gallego que vive en Nueva York, detective, y que bueno, que ahora viene a investigar para contarnos pues las tramas y lo que ocurre aquí en Galicia. Don Miguel Anxo, pues muchísimas gracias. Moitas gracias. Y esperamos verle en una nueva oportunidad. Que sea cierto. Mucho éxito Gracias. Y hasta siempre. Gracias a ustedes por acompañarnos. Paramos un momento y volvemos enseguida con la tertulia. Hasta ahora mismo.